pandeiro coa dereita. A xente de antes era listísima, porque unha cousa é non ter estudios de letras, de matemáticas, pero outra cousa é ter cultura. O que pretendín foi coller os temas da tradición pura e dura e instrumentalizalos de tal xeito que os instrumentos non fixesen escuridade nin entorpecesen tampouco o significado en sí de cada un dos temas tradicionais. O sea, o tema tradicional está tal cual e logo leva uns acompañamentos de instrumentación. Yo lo paso. Bueno, realmente que a música tradicional, a música popular, a música que utilizaban os antepasados para facer os bailes e para se divertir e para se relacionar, pois ten un elevadísimo carácter, senón casi un 100% do carácter de participación comunal. Entón, intentar facer un trae de ferrallada no cual haxa unha parte que sí de escoita para intentar entender os outros instrumentos de percusión, pero hai unha parte moi grande de participación. E en esa participación, é unha participación que é transversal a todas as idades. Entón, coido que é poñer tamén a nosa música tradicional nun lugar no cual a xente non a ve como algo de escenario, senón como a ve algo propio porque pode participar dela. E iso creo que é unha dos motivos e das razóns polas que o fago e polas que moita xente pois lle gusta este tipo de formato porque pode participar e síntese protagonista tamén do espectáculo en sí. Collían un seixo, unha pedra de cuarto, que aparecía sempre no medio da terra, e empezaban a montar unhas cantigas, co saxo na mano. Pero eran unhas cantigas normalmente de escarnio. Digamos que como darlle como un toque contemporáneo, pero que a propia música tradicional e contemporánea porque sigue viva hoxe en día. Que isto teña que ser patrimonio do pobo, a calificación de patrimonio da humanidade pareceme perfecta. Calquera recoñecemento é positivo e creo que neste caso máis que merecido. Temos unha cultura popular, un traballo casi centenario de recuperación desde os antigos cancioneiros do século XIX e século XX hasta os cancioneiros de Castro San Pedro e Dorothy Schubart con Antón Santamarina nos anos 60-70 e todo o traballo asociativo desde os 70 hacia diante de recuperación. Estamos falando de máis de 100 anos dunha recuperación que fai que a nosa música non sexa museística, a nosa tradición non este só para consultas en libros, sino que está na rúa. Está na rúa e está na mocedá. O Vallas non estaba aceitado e tal, dicindo, vamos a sober como nada. Non podía entender con todo o que levaba no corpo. Tocaban esto. As asociacións, as propias asociacións que levan toda a vida traballando na recuperación e na transmisión directa nas aulas de baile, nas aulas de pandeireta, de instrumentación, e de aí é onde sale o xérmolo, neste o xérmolo é onde sae todo o panorama que temos despois, que temos unha mocedá increíble triunfando por todo o mundo, e todos o sabemos e sabemos os nomes. Unha das anécdotas máis bonitas que tiven foi cando fago o apartado de baile, que hai un apartado de baile dunha danza moi divertida. Eu estaba no escenario, xusto era nun día no cual había moi pouca mocedá, había 2-3 nenos nada máis, porque era de noite e era nun pub, e iso é obvio que non podían estar. Pero este rapaz que estaba, eu cando estaba no escenario, pedín unha parella para que bailase comigo e este rapaz saleu encantadísimo e bailaba maravilloso e estuvo super agradecido e sobre todo eu super agradecido eu a él, un crack.